A compañía automobilística chinesa SAIC escolle Galicia para desembarcar en Europa. Vai instalar en Ferrol e nas Pontes as plantas para fabricar aquí os seus coches. A Xunta acaba de declarar o proxecto industrial estratégico para acelerar os trámites. Vanse crear máis de 2.300 empregos. O Partido Popular dá un paso máis e declárase disposto a presentar unha moción de censura instrumental que permita convocar eleccións. Pon a presión sobre dous dos socios do goberno, PNV e Junts. Feijóo pídelles coherencia ante un executivo rodeado de casos de corrupción. Apenas quedan 12 horas para que comecen as probas da PAU para preto de 13.500 estudantes galegos. Por diante, 3 días de exames cuxos resultados determinarán, na maioría dos casos, a posibilidade de acceder ou non á carreira desexada. Este ano a PAU está marcada por un endurecemento da vixilancia para evitar a fraude. Comezamos, boas noites. A automobilística chinesa SAIC escolle Galicia para desembarcar en Europa. Vai instalar plantas de coches en Ferrol e nas Pontes, onde prevén crear máis de 2.300 empregos nunha primeira fase. Ana Carpintero. SAIC quere que as fábricas de Ferrolterra comecen a operar no 2028 e para axilizar a súa instalación, a Xunta acaba de declaralas proxecto industrial estratégico. Alfonso Rueda di que a aposta da multinacional chinesa por Galicia é o resultado a meses de negociacións discretas entre a Xunta e a empresa e agradece tamén a implicación do Goberno central na fase final das conversas. Houbo 85 reunións e 25 visitas de a Xunta que garante que a maior parte da produción de compoñentes sexa de empresas locais. SAIC acaba de bater a marca de 100 millóns de coches vendidos en todo o planeta e dende hai meses sabíase que buscaba localización para a primeira fábrica en Europa. Galicia é o lugar escollido. Fundamental é a amplia tradición punteira que Galicia ten no sector do automóvil, da fabricación tanto de vehículos como de componentes. O investimento inicial será de 200 millóns de euros para un proxecto industrial entre as Pontes de García Rodríguez e o Porto Exterior de Ferrol. Xeraría 2.300 postos de traballo, 1.000 directos vinculados á fábrica que vai crear no Porto Exterior de Ferrol, 1.000 indirectos e 300 postos no centro industrial que pretende crear nas Pontes. Xunto con estas plantas, a empresa indica na solicitude de proxecto industrial estratégico que acaba de aprobar a Xunta a súa intención de converter a comarca nun centro industrial e loxístico. Debemos velar todas as administracións con que unha meirande parte dos compoñentes que utilice SAIC sexan de fabricación local. Alfonso Rueda garda que sexa un proxecto compartido por todas as administracións e que se poida materializar un obxectivo en que levan traballando dende outubro. Se pode imaginar durante todos estes meses e coa discreción obrigada pola envergadura deste proxecto, celebramos moitas reunións. Nesta liña quero agradecer a implicación do Goberno central especialmente nesta recta final das negociacións. A previsión é que SAIC produza en Galicia 120.000 vehículos cada ano. Estas son as cifras do proxecto de MG en Galicia. Prevé a creación de 2.300 empregos. O investimento inicial é de 200 millóns de euros e esperan producir 120.000 vehículos ao ano. Destacamos tamén esta data, 2028, que cando teñen previsto estar xa en funcionamento. O desembarco do xigante chinés en Galicia impactará directamente na economía de Ferrol e das Pontes, onde se instalarán a factoría e un centro industrial e loxístico. Patricia Vilar. Sí, o proxecto prevé que as obras comecen o ano que ven e que o ano seguinte, no 2028, xa este aquí funcionando a primeira fábrica europea do xigante chinés da automoción. Crearánse 2.300 postos de traballo, 2.000 aquí en Ferrol e 300 nese centro industrial e loxístico que está previsto que se monte nas Pontes. Ferrol conta coa vantaxa competitiva deste porto exterior, moi ben comunicado co Reino Unido, que é onde o xigante automobilístico, a multinacional chinesa, ten a súa sede central en Europa. O sector empresarial, o sector industrial aquí na comarca de Ferrolterra acolla noticia con optimismo porque din vai ter un impacto beneficioso, consideran tamén noutros sectores como do metal.
Unha aposta pola reindustrialización nunha comarca en alza. Así valoran os empresarios de Ferrol a expectativa que abre o proxecto de Sait Motor en Galicia. Estamos a falar dun proxecto industrial que pode actuar como unha iniciativa tractora e que teña unha influencia transversal sobre moitos outros sectores. Sectores como o do metal, que conta cunha experiencia acumulada no naval ou na metalurxia, unha tradición industrial que se vería reforzada con novos empregos. Ese contexto con mano de obra cualificada, con outras empresas colaborativas que coñecen o sector e que están capacitadas para abordar novos proxectos, para realizar tarefas pois non estrictamente iguais ou similares ás que venían realizando, pero sí con unha grande capacidade de adaptación. É unha vantaxe competitiva que se suman ás infraestructuras, un porto exterior operativo os 365 días do ano con conexión por ferrocarril, converten Ferrol nun lugar estratégico para a actividade exportadora da empresa. Todo lo que sea que vengan empresas de fuera, empresas grandes que den muchos puestos de trabajo, es bueno para la ciudad. Un proxecto de relevancia internacional que se estende tamén ás Pontes, onde se situaría unha planta de compoñentes de automoción. Máis asuntos deste día. Donald Trump anuncia un alto o fogo entre Israel e Hezbollah no Líbano. Tras falar cas dúas partes, o presidente dos Estados Unidos asegura que o exército hebreo vai frear a ofensiva lanzada nos últimos días e que a milicia pro-iraniana se compromete a deixar de atacar territorio israelí. A guerra no Líbano é un dos obstáculos para un acordo de paz entre os Estados Unidos e Irán. Trump asegura que o diálogo co réxime dos ayatolás continuará agora a ritmo acelerado. Estamos de volta ca actualidade da política nacional. O tribunal que xulga o irmán de Pedro Sánchez pola súa contratación na Deputación de Badaxoz considera prescrito o delito máis leve dos que se lle imputaban. O xuízo segue pros demais cargos. Hoxe, ca declaración das testemunhas. O primeiro en declarar foi o antigo director do Conservatorio Superior de Badaxoz. Soubo que David Sánchez ia presentar a praza na Deputación por un rumor. El calificativo de hermanísimo que había en un correo. Sí, ahora le preguntaré por eso. El rumor era ese calificativo y que se iba a presentar a la plaza. Unha praza para coordinar os dous conservatorios da Diputación que os profesionais consideraban innecesaria. Sería pues algo anómalo. Y si necesitamos reunirnos los dos centros, nos reunimos los dos equipos directivos. Con todo, nin Evaristo Valentín nin a súa sustituta Rosario Mayoral negaron saber se a praza de coordinador dos conservatorios estaba adxudicada a David Sánchez. ¿Tenía la sensación de que estaba ese puesto preadjudicado? No. Esta testemunha declarou que David Sánchez sempre estaba disponible cando precisaban algo. A directora doutro conservatorio dixo que se reunía con el por correo e por teléfono. O irmán do presidente do goberno e outras 10 persoas, entre elas o ex-secretario xeral do PSOE en Extremadura, están acusadas por delitos de prevaricación administrativa e tráfico de influencias. Pedro Sánchez non está disposto a dar un paso atrás. Os socialistas sinalan a cúpula policial e xudicial e avisan que non lle teñen medo. Feijóo dá un paso máis na súa presión a Junts e PNV, ofrécelles un goberno sen Vox para convocar eleccións. Queda aprobada a moción de censura. Foi un dos momentos históricos da política española. Hai 8 anos triunfaba a primeira moción de censura. O novo presidente marcábase un obxectivo prioritario. La regeneración democrática. Este 1 de xuño, Pedro Sánchez senta os mandos da executiva do PSOE nun dos momentos máis complexos da legislatura, convencido de poder resistir. No le tenemos miedo a la justicia. Os socialistas pasan ao ataque unha semana despois da entrada da UCO en Ferraz, miran cara á cúpula policial e xudicial. Intereses claros para derrumbar la acción de todo un gobierno, un linchamiento a nuestro proyecto político. Entre os seus antigos aliados a mensaxe non cala. La situación del PSOE y del Gobierno se torna insostenible. Os socios de goberno non coinciden. Hay legislatura para rato. Pero exixen un cambio de rumbo. Esto no son solo palabras, se tiene que traducir en hechos. Feijóo ofrece a PNV e Junts buscar unha solución rápida, unha moción de censura instrumental para convocar eleccións. Ya no estamos en la hora de las explicaciones. No PP advirten das consecuencias de seguir apoyando a este gobierno. Cuando las urnas les pasen por encima, los socios del gobierno se preguntarán qué les ha pasado. Pero la respuesta la tendrán en su inacción de hoy día. Y entonces ya será tarde.
O xefe da Policía durante o goberno de Rajoy declarou no xuizo Kitchen que lle encargou a Villarejo seguir a muller de Luis Bárcenas. O obxectivo era descubrir os cartos que agochaba o ex-tesoureiro. Segundo o xefe da Policía, o excomisario Villarejo estaba ao cargo dunha operación de intelixencia que tiña como confidente o chofer da familia Bárcenas. O ex-conselleiro do Mar Alfonso Villares volve á política como delegado da Xunta en Lugo. O goberno galego aprobou este luns o seu nomeamento. Villares dimitira hai un ano tras ser denunciado por agresión sexual. En abril, o tribunal arquivou a denuncia porque considerou que non existían indicios sólidos para continuar co proceso. Varias asociacións de veciños de Santiago saen hoxe ás rúas para reclamar máis seguridade. Din que os incidentes son constantes. Os últimos hai só unhas horas. Seguindo a súa protesta está Alejandro Álvarez. Sí, Pablo, concentración que comezaba hai uns minutos nesta Plaza Roxa convocada pola Asociación de Veciños Raigame do Ensanche e a que se sumaron tamén outras asociacións veciñais da capital galega. Piden medidas coordinadas, piden medidas concretas ante os numerosos incidentes relacionados con liortas a plena luz do día, tráfico de drogas ou coa aparición e proliferación de pisos vencellados á prostitución. Como ti ben indicabas, sen ir máis lonxe, os últimos incidentes tiveron lugar este mesmo domingo nas inmediacións dun coñecido after ubicado na rúa Fernando III o Santo. Na Audiencia Provincial da Coruña comezou o xuízo polo crime de Joel Quispe, quen recibiu unha coitelada mortal na noite boa de 2023. No banco, 3 acusados, entre eles o autor confeso da agresión mortal. As acusacións solicitan penas de ata 25 anos de cadea. Coa constitución do xurado popular e a lectura dos escritos de acusacións e defensas, arrancou o xuízo polo crime de Joel Quispe, o mozo de 22 anos, de orixe peruana, que recibiu unha coitelada mortal na noiteboa de 2023 no transcurso dunha lea no Ensanche coruñés. No banco dos acusados, o autor confeso da coitelada mortal, actualmente en prisión provisional, e outros 2 mozos. Ás portas da audiencia, a nai de Joel estivo arroupada pola plataforma que desde fai 2 anos e medio apoia a familia. Que se lles imputara por asesinato, porque, como veron, que se pudo ver en as redes sociais, hai un ataque desproporcional contra unha persoa que está soa. A acusación particular exercida pola nai pide 25 anos de cárcere para 2 dos acusados e para o terceiro 15 anos como cómplice. Un deles é cooperador necesario, polo tanto responde da mesma pena co autor material, porque é o que lle facilita esa arma. O outro nos indicamos que é cómplice, non obstante, o auto da apertura xudicial o que indica é que sería encubridor dos feitos por haber agochado desfacerse desa navalla que a día de hoxe non apareceu. A Fiscalía pide 14 anos de cadea por homicidio pro autor confeso da agresión mortal e o sobreseimento da causa pros outros 2. As defensas solicitan a libre absolución dos acusados. Un home de 82 anos faleceu en Carballo ao cortar a perna carrozadora mentres limpaba a súa leira. O suceso aconteceu contra o mediodía na parroquia de Bertoa, en Carballo. Todo apunta a que puido sufrir unha indisposición, algo que se poderá confirmar cos resultados da autopsia. Falámoslles agora dun incendio nun domicilio de Santiago. Por sorte non hai que lamentar danos persoais, pero a cociña e o recibidor quedaron totalmente calcinados. No interior había tamén un gato que quedou atrapado e tivo que ser rescatado polos bombeiros. Así quedou o minipiso de apenas 25 metros cadrados. O lume calcinouno case por completo. O inquilino aínda está en shock. Todo sucedeu moi rápido, a primeira hora da mañá. Estaba preparando unhas tostadas, botei algo de mantequilla. E para gratinala serviuse dun soprete de cociña que tiña unha fuga de gas. Para cando se decatou, xa nada puido facer. Incendiouse a nube de gas que salía desa fuga e queimouse todo en 0, Tentou apagar o lume botando unhas mantas para reducir o oxíxeno, pero había moito combustible na cociña. Estaba ao lado da basura, tiña o plástico, tiña o cartón e o lume abriuse paso moi rápido. Pediulle auxilio ao veciño, que foi quen alertou os servizos de emerxencias. Na fuxida precipitada non foi quen de coller o gato, que posteriormente foi rescatado polos bombeiros. O gato quedou dentro porque moi asustadizo e meteuse debaixo do armario.
fuxiron co posto. Agas algunhas queimaduras leves, os danos redúcense ao material. O gato, que inhalou moito fume, xa está estabilizado. Male alertar os veciños, finalmente non foi necesario desaloxar o edificio. Foi un momento de susto ao inicio, pero cando xa nos indicaron que nos podíamos quedar no propio edificio, pois xa parecía que a situación estaba controlada. Hai un ano, un raio matou as 22 vacas dun matrimonio de Rodeiro. Aquela desgraza levounos a pensar en deixalo todo tras 40 anos como gandeiros. Pero a solidariedade veciñal puxo nas súas mans unha segunda oportunidade. Hoxe volvemos ao lugar. Neste prado de Quintá, en Rodeiro, pastaban hoxe 27 vacas frisoas de leite. Chegaron de Bélxica, Alemanha, Francia e doutros puntos de España. Ata aquí todo normal se non fose porque é o final feliz dunha historia que comezou como traxedia. Caeu o rayo por aquí e matounas todas. Así contaba hai un ano a filla de Cándido e Julia a desgraza que se abatera sobre a familia. A treboada daquel día levou dunha tacada 22 das súas 25 vacas e a piques estivo de poñer fin anticipado a unha vida de gandeiros. Nese momento estaba moi desanimada, estaba... La idea deles era deixar todo, pero bueno, animámolos para que seguiran. Ánimos é unha campaña solidaria que acabou sendo un éxito igual de fulminante. En poucas horas recardouse o que estaba estimado. Houve colaboración de xente de todo Galicia, industria do leite, xente de fora de Galicia, xente que chamaba que quería colaborar. De feito, ao final quedou xente fora porque cerramos a cuenta ao chegar ao obxectivo. A axuda veciñal non rematou aquí, as novas vacas tiveron que afacerse a unha contorna que non era a súa. Eso foi outros 2 meses casi completos así, axudando, tornar dun camiño, tornar do outro, porque ao non estar acostumbrados non sabían pa onde iban, o iba pa un lado, outro iba pa outro. Hai un ano as botas de goma salváronlle a vida a Julia. Un pouco de solidariedade fixo o resto. Contan que Napoleón Bonaparte era un grande amante do viño, que sempre o levaba nas súas campañas bélicas. Dende Exipto ata Rusia non lle faltou nunca unha copa que levar o padal. Agora, parte das súas botellas van sair a poxa en Xeorxia. Pensen no valor de caldos que pertenceron o emperador francés e que levan 2 séculos en vela luz guardados nesta adega de Tbilisi. Candas de Napoleón saen tamén á venda outras que foron dos zares rusos. E que fai todo este viño en Xeorxia? Pois fora confiscado polo Partido Comunista tras a Revolución Rusa para desfrute persoal do ditador Stalin. Alzo la mirada, alzo la mirada. En Madrid, en Barcelona, nas Palmas de Gran Canaria e en Tenerife, os voluntarios para a visita do Papa xa están a contar os días. Celebran poder participar dun acontecemento histórico como este e agardan que León XIV trae unha mensaxe de unidade e esperanza. Este avión chegou de Roma con 2 papamóviles a bordo. Barcelona le espera. En Barcelona quedou un papamóvil. Todo el mundo está nervioso porque al final el Papa, pues para nosotros pues es una figura muy cercana. Un mensaje de unidad, de esperanza. El corazón se me sale. Yo demasiado emocionada. Que vea, ¿no?, que aquí tiene un pueblo que le espera y que le llama. O avión militar voou de Barcelona a Madrid. Ali quedou o segundo papamóvil. Que venga a Madrid el Papa y todos los corazones que va a mover, todas las almas que va a mover. Voluntarios de todas las idades aceleran os preparativos. Lo que voy a hacer durante la visita del Papa es acoger en mi casa a peregrinos. Ambos los 2 papamóviles voarán despois ás Canarias. Es la primera vez que un Papa visita las islas. La verdad que es un evento histórico y participar en este tipo de eventos, pues la verdad es que me llena interiormente. Tanto en Gran Canaria como en Tenerife, León XIV fará unha aproximación á realidade dos migrantes. Son chicos que no hablan castellano todavía y están poniéndose las pilas con las clases de castellano que tenemos en el centro para poder, aunque sea tener una conversación breve con él, y se están preparando unas pequeñas frases, entonces lo están cogiendo con esa ilusión. Os voluntarios repiten a palabra esperanza. Mis ojos en Jesús, alzo la mirada, clavada.
A Televisión de Galicia estará presente nos principais actos presididos polo Papa León XIV en Madrid, Barcelona e as Canarias. O sábado ofreceremos un programa especial presentado por Marta Darriba con conexións co equipo de enviados especiais da Galega. Os telexornais ofrecerán información diaria cas claves dunha visita histórica. Únense a esta despregadura especial a Radio Galega e G24.gal. A primeira parada do Papa en España será no Palacio Real, onde vai manter un encontro con autoridades e sociedade civil. Nesa recepción estará Alfonso Rueda, que aproveitará a ocasión para reiterarlle o convite para que visite Galicia no Ano Santo 2027. Se tivera un momento, claro que o faría, porque saben que o noso desexo é que o Papa, igual que agora vai a visitar 3 puntos da nosa xeografía no Ano Santo estea. Creo que isto ten outros cauces, estamos traballando nelo e espero que fructifiquen. O primeiro presidente da Xunta en democracia, Xerardo Fernández Albor, acaba de ser distinguido a título póstumo ca Gran Cruz da Orde de Carlos III. Trátase da máxima distinción civil do Estado e recoñece o esforzo, a iniciativa e o traballo a favor da nación española. No acto de entrega destacaron a valentía de Fernández Albor por poñerse á fronte dunha autonomía que daba os seus primeiros pasos, facendo bandeira do galeguismo e do espírito de concordia. O seu fillo Xerardo e a súa nieta Xiana destacaron a súa dimensión humana. Son horas de nervios entre os que mañá se enfrontan os exames da PAU que dan acceso á universidade. Moitos apuran ata o último segundo para repasar as materias. Nuño Alonso. Pois sí, Pablo, arrancou xa esa conta atrás para os máis de 13.000 alumnos e alumnas galegos que van facer a PAU e as bibliotecas están igual que nos últimos días, completamente ateigadas. A principal novidade dos exames deste ano están nos controis do material do alumnado que van ser moito máis estrictos para evitar calquera intento de copiar ou usar intelixencia artificial. Os supervisores poderán examinar, por exemplo, os lentes, bolígrafos ou mesmo as calculadoras. A estas horas, os exames están xa distribuídos polas 36 sedes que acollen as probas en Galicia. Estenderánse durante 3 días que arrancan mañá ás 9 da mañá coa presentación e o exame de lingua castelá e literatura a partir das 10. Galicia ofertará o próximo curso un ciclo superior de FP internacional galego-británico. Trátase do título en Desenvolvemento e Aplicacións Multiplataformas que se impartirá no Instituto Fernando Birz da Coruña. Será o primeiro dobre ciclo dun centro público en España. O curso que ven imos ter máis prazas de novo ingreso en formación profesional ca nunca, máis de 50.000 en toda Galicia. Ano a ano, as clases de caligrafía e lettering teñen cada vez máis alumnado de calquera idade. Uns aprenden a arte de escribir bonito, outros a arte de debuxar as letras. En plena era digital, todos lle encontran novas utilidades á infravalorada escritura a man. Non cabe máis entusiasmo entre os muros da libraría A Luz de Candil de Arteixo, na que Alba imparte todos os días clases de caligrafía e lettering, dúas formas de arte, a de escribir e a de debuxar letras. De 8 anos en diante son máis dunha vintena de alumnas. Aquí en Arteixo si temos todo xénero feminino. Autodidacta, comezou de adulta con amigas unha afección artesá que está de moda na época da digitalización. Nunha hora recupero completamente, perdo o estrés, mellor que calquera clase de yoga. E ao mesmo tempo pois aprende e desarrolla unha creatividade que a veces temos moito de pequenos, de cativiños, e despois gastarnos máis de adultos. Non acostumados a facer todo en digital, que perdemos a motricidade de escribir, o placer de escribir a man. Non? O boca a orella funciona e sei que estas clases se enganchan por moitas razóns. Era moi pequena. Acórdome de madrugar ese día, foi o peor, pois logo xa fixenlle berrinche a miña nai de, por favor, lévame outra vez. Logo, como que a xente te admira. Pero onde aprendes, que quero ir eu? Clases ás que as alumnas sempre lles apetece vir, tras vencer as primeiras dificultades. Ao principio me saían mal e agora me saen mellor. É como estar con un pincel, non parece un rotulador. Viño cunha amiga e pois falamos e pois divertimos moito. Levamos un ano. E? Gustanos moito facer lettering aínda as dúas. Me gusta moito escribir así bonito. Recetas de cumpleaños da miña nai. Desconexión, autocuidado e concentración. As clases de caligrafía e lettering teñen cada vez máis alumnas, e se é por elas... E non sei, gustame todo. Mentras me guste e seguimos.
Falamos hoxe de escaleiras, das máis fermosas do mundo, comezando pola perfección da do Museo do Pobo Galego. Hipnótica, a de Chambaurí, na India, está escavada nas paredes dunha cisterna que forma parte dun templo. Pretiño daqui de Galicia temos outra moi visitada, a da libraría Lello do Porto, sonaralles de Harry Potter. Na Rocha do León, en Sri Lanka, os escalóns ascenden entre as patas do animal. E marchamos ca impresionante arquitectura renacentista da escaleira de Bramante, dos museos vaticanos. Unha escaleira que podía chegar ata o ceo, pero non. Feliz noite, ata mañá.